Viaxamos ata o sur de Galicia, a fronteira con Portugal, para descubrir unha pequena escola situada nunha cidade con máis de 2000 anos de historia, Tui. Alí atópase o CEIP plurilingüe número 1 de Tui, nunha escola pequena en tamaño, pero enorme en ilusión, creatividade e ganas de aprender. Definir a nosa escola nunha soa palabra sería imposible. Por iso hoxe queremos presentárvola a través de algunhas das palabras que mellor nos representan. Somos tradición porque coidamos e valoramos o noso patrimonio, a nosa cultura e as nosas raíces. Somos ciencia porque investigamos, experimentamos e buscamos respostas ás preguntas que nos fai o mundo. Somos aprendizaxe baseada en xogos, porque sabemos que aprender tamén pode ser divertido. Somos aprendizaxe cooperativa, porque xuntos chegamos máis lonxe e aprendemos mellor. Somos traballo por ámbitos, conectando coñecementos para comprender a realidade da maneira global. Somos cultura maker, porque nos gusta crear, construir, deseñar e aprender facendo. Somos competencias para a vida, aprendendo a cociñar, coser, colaborar, coidar a ser cada día máis autónomos. Somos deporte escolar, porque o esforzo, a superación e o traballo en equipo forman parte do noso día a día. Somos tamén inclusión, participación, sustentabilidade, arte, música e emocións. En definitiva, somos unha comunidade educativa que aprende unida, medra unida e soña unida. Dende o CEIP plurilingüe número 1 de Tui, chegamos a este festival con orgullo, ilusión e moitas ganas de compartir quen somos. Porque as escolas pequenas tamén poden facer cousas moi grandes. Benvidas e benvidos á nosa escola!